Ola a todas e a todos máis unha vez. Este pequeno vídeo só para vos comentar unha cousa, porque estou a ler tantas veces artigos de revistas e xornais que non teñen moito sentido, entón vou aproveitar para ler un que acabo de ver agora partillado por Suso Samartiño. Proxección exterior e lusofonía. As dificultades de uso e de acceso a actividades e servizos culturais en galego nos concellos de lingua galega fora do territorio da comunidade autónoma son permanentes. A situación de exclusión e emerxencia lingüística nestes territorios e nos concellos de Extremadura onde se fala é aínda moito máis intensa que onde o galego ten recoñecemento como lingua oficial. Ademais, encontrámonos coa negación da galeguidade das variedades de galego faladas nestes territorios, co obxectivo de reforzar a idea de ser esta unha lingua de ínfima categoría sen vencello co sistema lingüístico galego-portugués, mesmo chegando á situación de impor unha denominación como linguas diferentes para desconectalas do dominio común e pretendendo agoxar baixo unha frasquía científica que só ten fundamento político-ideolóxico ou, no mellor dos casos, burocrático-administrativo. En relación coa proxección exterior da lingua, o principal reto co que nos encontramos neste momento é, unha vez que se abriu o debate da posibilidade real de atinxila, o recoñecemento do galego como lingua oficial da Unión Europea e a entrada da Galiza na UNESCO. O primeiro é imprescindível para conseguir avances reais en sectores nomeados tanto neste documento como no PXNLG de 2004, nomeadamente aqueles relacionados co direito ao uso no consumo e, en xeral, no ámbito socioeconómico. A respecto da lusofonía, a pesar da aprobación unánime da Lei 1 de 2014 para o aproveitamento da lingua portuguesa e dos vínculos coa lusofonía, promovida como iniciativa legislativa popular, esta norma está moi lonxe de ter sido aplicada. Compre aumentar e mellorar os esforzos tanto por parte da sociedade como dos poderes públicos para fortalecer os vencellos históricos entre Galiza e Portugal e os países lusófonos, aumentar e promover a oferta de portugués nos centros educativos, estender o coñecemento da lingua e, nomeadamente, adoptar todas as medidas necesarias para asegurar a receptividade mutua de emisións audiovisuais, de radio e televisión e cualquier outro soporte, salvando todos os obstáculos técnicos. Ben, por o que podedes ver aquí, este texto non fai ningún sentido. Comezamos con 2 parágrafos en que comezan explicando, pois, como podemos así resumir. O primeiro parágrafo estaría a falar das dificultades do acceso a servizos en galego. E fala de fora da comunidade autónoma son permanentes. Bon, dentro, fora, da igual. Ese acceso aos servizos en galego son imposibles. Obviamente, unha lingua subsidiada por un mínimo de diñeiro non pode atinxir os servizos e a cualidade e cantidade de recursos que pode ter unha lingua con unha capacidade política e autónoma propias que permitan o seu uso e promovela dun xeito, pois, adecuado. É obvio, non? Entón, até aquí todo normal, todo tranquilo. No seguinte parágrafo, comeza a falar da negación da galeguidade das variedades galegas falados neses territorios. Isto é, pois, estará a falar da parte de Extremadura e outros lugares próximos a Galiza en que tamén se fala galego e tamén o vencello, a Unión Lingüística Galego-Portuguesa. Ok? E aquí, pois, fala dunha desconexión entre as variedades, non? Aquí fala de enunciación como linguas diferentes, que estaría mal chamalas de linguas diferentes. Ajá. Pretendendo esconder este asunto e que isto ten fundamentos político-ideolóxicos e burocrático-administrativos, ok, que son termos bastante usados por Carballo Calero en algúns dos seus textos sobre sociolingüística. Ok, todo ben até aquí. Agora chega o expediente X. Nese terceiro parágrafo. En relación coa proxección exterior da lingua, o principal reto con que nos encontramos neste momento, unha vez se abriu o debate e a posibilidade real de atinxila, o recoñecemento do galego como lingua oficial da Unión Europea e a entrada de Galiza na UNESCO. Ou sexa, está fatal desconectar o galego do portugués criando linguas diferentes, está fatal non ter recursos da nosa lingua por ser unha lingua isolada,
Cal é a solución a todo isto? E en relación á proxección da nosa lingua, isolala máis, facer que o galego sexa unha lingua diferente, recoñecida desa forma na Unión Europea, en vez de recoñecer que o galego é unha variedade, da mesma lingua que o portugués, que xa é recoñecido na Unión Europea. Isto é, por un lado dicemos unha cousa, o seguinte parágrafo dicemos o contrario, aproximadamente. Ou sexa, unha cousa absurda e sen sentido. Ben, logo continúa a respecto da lusofonía, a pesar da poboación tal, fala da Lei 1 de 2014, supoño que estará a falar da Lei Valentín Paz Andrade, que é dese ano, e aproveitamento da lingua portuguesa, os vínculos coa lusofonía, que non se aplica, que non se está a aplicar, obviamente, que está a cousa abandonada propositadamente, complementar e mellorar os esforzos pola sociedade, os poderes políticos, a unión histórica entre Galiza e Portugal e os países de lingua portuguesa, oferta do portugués, recoñecemento da lingua e adoptar todas as medidas necesarias para asegurar a receptividade mutua, e aí fala de emisións audiovisuais, radio, televisión e cualquier dos soportes, salvando os obstáculos técnicos. Ou sexa, querer isolala máis, facendo que sexa recoñecida como unha lingua aparte, que non ten nada a ver con as outras, que niso en que están a traballar há tantos anos e que están acabando coa lingua, e ao mesmo tempo, pois, querer asegurar unha receptividade mutua, ou sexa, en vez de adoptar a mesma norma porque estamos ante variedades da mesma lingua, decídense a promover e a usar, porque este artigo está escrito en no que Carballo chamaría galego-castellano, ou sexa, así é como o portugués escrito en castellano. Entón, non entendo, ou sexa, falamos dunha cousa, facemos a contraria, promovemos a contraria e damos saltos, para aproveitarnos da cuestión da lusofonía e do que podería ser o galego, falando nos primeiros parágrafos e no último sobre iso, e no medio colocamos unha cousa que é contraria a todo o que estamos a falar. Eu vexo deste xeito, non vexo ningún sentido neste tipo de discursos. Un recurso en que pretenden aproveitarse da cuestión da lusofonía e das supostas, pois iso, relacións que existen entre variedades de linguas e, por outro lado, facemos o contrario. Escrevemos todo en castellano, promovemos a separación completa das variedades da lingua, falamos de asegurar receptividade sen comezar polo básico, que é mudar a norma, ou sexa, o primeiro que deberían facer as autoridades con poder lingüístico é abandonar o castellano como forma de escrita para o galego e establecer a mesma escrita que há no resto de variedades galego-portuguesas. Pode haber algunhas variacións, obviamente, porque há variacións entre a norma de Portugal, do Brasil e o resto de países de fala portuguesa e non tería problema, mas a cuestión sería iniciar ese movemento de proximidade que non se está a facer, e que parece que non interesa. Prefiren que morra a lingua a facer nada diferente e aínda vendo que os números van caíndo, por completo. Aínda que mudar a forma en que se escribe a lingua non ía alterar a percepción das persoas sobre a nosa lingua, entón, por tanto, non pensen que eu estou aquí dicendo que esta mudanza de escrita ía ser a salvación da lingua galega, que non o sería, mais sí que atrasaría ese afastamento constante e esa degradación constante que está a sufrir a lingua galega. E, en fin, a cuestión de emisións, radio, TV e todo máis, hai pouquísimas cousas, actualmente, pois iso, que estexamos a partillar. Mais algunha do que había antes sí que há. 12 de morangos, había unhas series por aí, portuguesas que tamén entraron aquí, mas moito pouco e timidamente nestes últimos anos. Foron aparecendo algunhas cuestións, mas é algo residual e case anecdótico. O que precisamos é movementos reais. E a cuestión da TV, radio, audiovisuais e todo máis, isto xa foi unha cousa que se pediu hai imensos anos, eu lembro ver isto no xornal, aliás, penso que foi o Partido Socialista na altura que tiña pedido isto, que non serviu absolutamente de nada,
E se callar outros partidos tamén teñen falado no asunto, mas non o sei, sería cuestión de que eles propios falasen. Mas o que estou a ver é que iso, que non hai ningunha, tentativa real, de aproveitamento da lusofonía e da nosa lingua, e o que há é disfarces, tentativas de, si, queremos unha cousa e o que queren eles é isolarnos máis, basicamente, entón que sexa a lingua nosa recoñecida como unha lingua aparte do portugués internacionalmente, e por outra parte queren aproveitarse de todo o bon que é usarmos a mesma lingua, ou sexa, un discurso totalmente, pois iso, manipulado e distorcido e que non fai sentido ningún. E como non é o primeiro artigo que vexo deste xénero, pois non podía evitar colocar en palabras o meu desagrado por parte de certas persoas, en diversas institucións, relacionadas coa lingua, que despois de desaproveitar esta posibilidade durante décadas, que agora do nada comecen a falar, pois disto, de cousas, deste tipo para proveito propio, para gañaren a entrada en determinados, grupos de traballo relacionados coa lusofonía, sendo que eles son contra, a lusofonía, simplemente para nos manteren isolados e esmagar a lingua máis aínda, gañando, pois, en fama ou algún tipo de beneficio económico, e aí poderíamos entrar, nas teorías do capital, de Bourdieu e todo máis, que tanto gostan de falar en determinados círculos, para dar unha explicación clara do que se pasa entre as institucións, relacionadas coa lingua, ou tamén se podería falar de moitas outras cousas, mas, nomeadamente disto, e penso que iso, que debemos ficar alerta, que debemos, estarmos atentos a todas estas palabras vacías e estas manipulacións que están a existir aquí, persoas que, pois iso, que aproveitan o diñeiro, ese diñeiro que lles dan, desde, pois, a comunidade autónoma ou de outros lugares para, visitar en determinados lugares, entrar en determinados, ámbitos, en determinados espazos en que están colaborando entidades que realmente teñen interese, na cuestión, galego-portuguesa ou na cuestión portuguesa con abertura ao caso galego, para esmagaren todas esas posibilidades, ao mesmo tempo que se nutren economicamente diso. En fin, moitas viaxes, moito utilizar o castellano e nen con estes países que falan a nosa lingua se dedican a usar a nosa lingua común, senón unha lingua totalmente deteriorada e deturpada e esmagada con ese estigma do castellano como forma de escrita, que non fai sentido continuar con isto. En fin, deixo por aquí o vídeo porque, xa estou alargando demais, e digan os que observan este vídeo que digan e que opinan sobre todo este asunto, porque eu, sinceramente, xa coloquei, na mesa as cuestións que me parecen máis relevantes, máis pertinentes, e non vexo ningunha vontade por parte destas persoas que tanto, ruído están a facer, non vexo ideas claras e vexo só tentativas frustradas de conseguir determinadas cousas que non teñen sentido. E nada máis. Un abrazo por aí.